A Deputación aproveitará as conmemoracións dos Días Mundiais da Auga e da Árbore para sensibilizar os cativos da provincia no respecto do medio ambiente. 3.500 alumnos de colexios públicos de infantil e primaria serán este ano os protagonistas da Semana da Auga e a Árbore. Nesta quinta edición, as actividades da semana adicaranse á Reserva dos Ancares con motivo do seu 10º aniversario. O coñecemento da Reserva de Ancares, que o que implica, aparte de que os pequenos coñezan un medio, un territorio moi importante na súa provincia, pois evidentemente dá pé a profundizar pois no sentimento de respeto, de protección do que pois o noso medio natural, os nosos recursos. Para elo, os nenos e nenas traballarán con dous contos nos que será protagonista o castiñeiro. Os escolares rematarán as actividades coa plantación de castiñeiros que se veñen sumar ao medio milleiro de árbores que xa van plantadas nas anteriores edicións da Semana da Auga e a Árbore.